Bueno, bo día aos que estades aquí presentes en esta edición de Conversas no Lar, unha que facemos cada mes, non? Con unhas personas diferentes en cada caso e de diferentes ámbitos da sociedade de Betanzos ou da comarca de Betanzos, da Bisbarra de Betanzos. Saudaos aos que estades aquí, aos que están entrando, o público presencial e tamén ao público que nos está vendo en directo ou que nos vai a ver posteriormente a través das redes sociais do Lar de Unta e das redes sociais de Betanzos. Hoxe temos unha persoa que é a segunda vez que temos aquí, me parece, unha vez cando proxectamos unha película alrededor de Altri, que veu aquí. É un veciño de Betanzos, en concreto da parroquia de Requián, de Santiago de Requián, aquí ao pé da vila. Toca hoxe falar un pouco do patrimonio natural. Fálase moito en Betanzos do patrimonio histórico normal, do patrimonio arquitectónico que ten Betanzos, que podemos decir que é casi unha potencia a nivel galego, ten un casco histórico maravilloso. Outra cousa é o cuidado que se teña ese patrimonio, que é xa un tema diferente, e o mesmo podemos falar tamén do seu patrimonio natural. Falaba antes de que Cosme Damián Romai Cousido, me parece que é o nome completo, non? Estivo aquí unha vez con nós con motivo de Altri, volve a estar hoxe, o cal saudamos, bo día. Bo día. Podemos comenzar xa, bueno, ele é un biólogo, especialista, creo que en temas relativos ás aves, me parece, pero a outros moitos temas do que é a natureza, non? O patrimonio natural, non? Ten publicado artigos, ten publicado algún libro, teño entendido, e temos a sorte tamén de telo de veciño daqui de Betanzos e un pouco casi un elemento recurrente para algunha que outra consulta que lle temos feito, non? En calquera caso, xa falando do de Altri, sabedes que mañán hai unha manifestación en Santiago, casi comenzamos por aí para despois centrarnos máis un pouquiño no tema máis próximo, máis cercano a nós. Altri. Entón, o tema é, aquí falarás unha vez do tema de Altri, se decías que non creías que eso fora para diante, non sei se eso seguimos así, con este asunto, se pensas que eso vai ir para diante ou non. O PP aprobou no Parlamento Galego por maioría absoluta, pero depois eu que lín por aí, que eu tampouco son ningún especialista, nin estas charlas van dirixidas a especialistas, senón ao común da xente, que ao mellor non temos moita idea desto. O de Altri, vin tamén que tiñan problemas co tema da autorización das conexións eléctricas, un pouco que leo pola prensa. Como ves ti que está este tema agora mesmo? E que futuro lle ves? Ben, antes de nada, agradecer a ti e a todos o facer posible este faladoiro. Eu ora, respondendo un poquinho o que dixeches ti, sí que son positivo en canto a que este proxecto de Altri non vai salir adelante. Son os que pensan que non vai salir. E digo con certo para fundamento xurídico e tamén observando como está sendo o proceso de aprobación das diferentes fases que en teoría se teñen que ter aprobado. Debería estar aprobada unha conexión eléctrica que non existe, debería estar autorizado un uso de un determinado caudal de auga que eu penso que fai augas esa solicitude. Ten unha contestación social como poucos proxectos teñen respondido por parte da ciudadanía a nivel galego, incluso a nivel estatal. E despois hai un tema que igual esquecemos, que este proxecto xa ten un historial de axudas denegadas. Ao tema do PERTE de descarbonización foi denegada a axuda. Houve tamén unha outra solicitude de financiamento público, tamén foi denegada. E a única posibilidade que podía vir é de algún tipo de carambola que veña dada por algún marco dos cais a min se me escapa
calquera imaginación, debía ser algo absolutamente aberrante desde o punto de vista xurídico para poder autorizar isto. Hai precedentes, hai xurisprudencia en proxectos similares dos cales negaron a actividade a industrias parecidas. Hai de feito unha sentenza relativa a unha industria no sur de Italia moi similar a de Altri, que finalmente tivo que cesar a súa actividade porque tiña unhas afeccións sobre a atmosfera, sobre as augas, que nada tiña que ver co proxecto original, que ainda que Altri diga que non vai contaminar nada, que está todos os parámetros dentro do legal. Outra cousa é ver o que realmente contamina, e no momento que iso está debidamente peritado, ten moitos visos de que a continuidade da fábrica a medio prazo sexa inviable, a non ser que fagan unhas inversións tremendas que non van facer. A min, lendo por aí os medios de comunicación, a prensa, chamoume a atención o que foi o proceso tamén de venta, por chamarlle de alguna maneira, desde o punto de vista político e público desta industria. O que iba a ser unha fábrica de fibras textis foi variando, o número tamén de man de obra de emprego que iba a crear tamén foi variando para peor, e quero dicir que se foi sobre a marcha, foronse modificando logo as mensaxes que chegaban do que era o punto de partida original cando se anunciou o comenzo e o que é agora. Depois chama a atención, home, eu estive por ali, por Porto de Mouros, de vez en cando, en desembalse, que é onde parece ser que se vai captar a auga desta industria, e a verdade é que chama moito a atención os millóns de litros de auga diarios que vai a consumir esta industria. 46 millóns de litros de auga, que é superior ao consumo de toda a provincia de Lugo diariamente. Pero despois o que devolve tamén ao río, 30 millóns, 30 millóns, despois de pasar todo o proceso industrial, non? Bueno, que supoño, que eu non entendo moito desto, pero supoño que esa auga non sale igual de limpa que como entrou. Definitivamente non. Por eso. Entón, aproveitamos desde aquí para outra vez recordar, lembrar que mañán hai unha movilización que é importante, supoño, non é só o tema xurídico, non é só as decisións políticas que se toman aquí en España ou en Europa, sino que tamén a movilización popular, que moitas veces parecenos que non, pero sí que condiciona cousas, non? E, polo tanto, estamos falando non só de un tema estrictamente industrial, sino que abarca moito máis, non? Abarca un método, un sistema de vida de moitísima xente, un sistema tamén de supervivencia e tamén de conservación, lóxicamente, do que é o noso medio. Hai outro tipo de industrias que eran as que tiñamos que buscar, máis respetuosas co medio e máis respetuosas coa economía local, desas veñen poucas, por desgracia. Cando se fala de grandes investimentos, suelen ser investimentos moi cuestionables. E seguindo con fábricas, vamos a que temos aquí próxima. Hai aquí, sabedes que aquí en Infesta hai unha fábrica, unha factoría que se chama Betanzos HB, antes foi Tafiber, Tradema, inicialmente creo que era Tradema, me parece, e é unha fábrica que pasa dos 50 anos de vida. E unha fábrica montada daquela e que, co paso do tempo, tamén foi tendo unha serie de cambios, tanto de propietarios como de formas, de maneiras de traballar, pero tamén a sociedade que rodeaba esa fábrica era unha sociedade diferente hai 50 anos á sociedade que é hoxe. O mundo cambiou, os habitantes, moitos que daquela agradecían a creación desta industria porque xeneraba empleo e xeneraba riqueza, moitos son maiores, viñeron outro tipo de xente a vivir ali, como pode ser, ao mellor o teu caso, o meu mismo, e moita outra xente que viñamos a vivir a Betanzos. E tamén a percepción tamén varía do que son este tipo de industrias. Ti como ves esa industria obxectivamente, o que ti penses, libremente? Sí, tamén un pouquiño antes de aclarar que fai esta industria, porque penso que é importante entender cal é a súa dimensión. Betanzos HB, o de HB vende hardwood, que son basicamente panéis de restos de madera triturada, prensada, pois
pois, digamos que a lignina que contén esa madeira sometida a presión a temperatura, pois acaba xenando uns taboleiros que parecen de características similares a madeira, que ten, bueno, unha alta durabilidade, e venden eses taboleiros, normalmente son taboleiros finos, de entre 2 e 6 milímetros de espesor, en planchas de 1,20 m a 3,60 m, porque son moi adaptables para ter todo tipo de necesidades constructivas, incluso para envases tamén poden ser utilizados. Para isto emprega madeira de eucalipto. Claro, eles din oficialmente na súa web que utilizan rechazo de madeira de eucalipto. Non hai máis que prestar atención ao que entra ali, que entra moitas veces madeira recén cortada, de madeira que podrá ser tamén derivada a procesos de celulosa. O tema é que todo este proceso industrial exixe pois, actividade de unhas caldeiras de grandes dimensións. Unha delas se mudou hai relativamente pouco tempo. E o proceso xenera unha serie de refugallos, de lodos, que son primeiro almacenados nunha serie de balsas, que despois son secados, deshidratados e levados a unha incineradora para eliminarlos. O tema é que, claro, no proceso de deshidratación xeneranse efluentes líquidos que son vertidos á rede ou existen evidencias que tamén son vertidos directamente a un río, que é o río Callou. E o río Callou hai que pensar que desemboca na ría de Betanzos. E a ría de Betanzos é un espazo natural protegido. Entón estamos introducindo dentro dun espazo natural protegido unha cantidade determinada de contaminantes. No proceso de incineración tamén se xenera unha serie de partículas, algunhas delas se circunscriben a tipoloxía PM2,5, outras son de PM10, que son partículas que están en suspensión no aire e que poden ser inhaladas polos seres humanos. Esas partículas, con a exposición prolongada, poden xenerar problemas de saúde, incluso serios. Aparte, hai outro tipo de elementos que se pulverizan á atmosfera, dos cales hai unha normativa europea moi estricta en canto a canto pode emitir unha industria deste tipo á atmosfera, para que eses valores non sexan lesivos perante a saúde humana. A pregunta que eu fago é: estamos totalmente seguros que en todas as fases do proceso productivo destes taboleiros non se emiten á atmosfera cantidades superiores a recomendables deses elementos? Mais aínda, estamos seguros que as verteduras o río Callou son inocuas para o medio natural? Esas son as dúas preguntas que eu deixaría sobre a mesa. A resposta, igual a mellor tía podes decir, ou podes decir aos veciños, un veciño de Infesta, non está nada clara. Non está nada clara porque moitas veces hai un silencio por parte da administración para este tipo de información, e provoca pois unha reacción nas persoas que inquietas, lóxicamente, reclaman información, reclaman algún tipo de soporte documental acerca do que están respirando e do que están, aparte, sufrindo no seu propio territorio. Desde hai 10 anos, no que Tafisa vendeu a planta a unha corporación que se creou no proceso de Betanzos HB, houve unha serie de movilizacións por parte da plataforma Infesta non se contamina. Houve incluso unha moción, que isto igual o esquecemos, hai 8 anos, do Concello de Betanzos, unánime, para pedir máis información acerca do que estaba contaminando Betanzos HB. Houve escritos a Fiscalía, por exemplo, en xullo de 2022, para instar a que se cumprira a legislación en materia medioambiental. Incluso houve unha pregunta parlamentaria no Parlamento de Galicia en maio de 2023 acerca disso. Mientras tanto, a fábrica sigue operando,
A fábrica segue dicindo na súa página web que é un sistema de producción 100% natural, que presumen de que non utilizan pegamentos aglutinantes artificiais, senón que a propia lignina a determinada presión e temperatura acaba actuando como pegamento desa madeira, pero segue habendo, polo menos pola miña parte, creo que por parte de máis xente tamén, dúbidas acerca da inocuidade ambiental e de se realmente esta mensaxe de sistema de producción 100% natural é real ou é o que se chama greenwashing, lavado verde, eco-branqueamento. Bueno, como información, non? Aquí, pola movilización precisamente da xente, conseguiuse que se fixeran unhas medicións por parte da Xunta de Galicia. Unhas medicións que ao final acabaron sendo unhas medicións irregulares, porque a Xunta de Galicia ordenaba ou mandaba, non, poñer puntos de control de contaminación ambiental do aire en 5 lugares de Infesta. Ao final, na propia, bueno, foi a Fiscalía, non a Xunta de Galicia, pero estaba a Xunta de Galicia que fixera eses controles. A Fiscalía mandounos facer, ao final no informe da Fiscalía ponía que o Concello de Betanzos non facilitou as conexións eléctricas para eses controles, co cal fixeronse únicamente desde un punto, en vez de 5, desde o paimento, que sí que lle deixou facer a conexión para esas furgonetas que tomaban os controles do aire. Nas medicións dese punto de control, resulta que daba que non sobrepasaba os límites que marcaba a lei, e, por lo tanto, estaban dentro da lei, pero así e todo sí que recollía que había unha serie de produtos, entre eles o benceno, me acordo perfectamente, que sí que eran moi contaminantes. Despois trasladouse esa furgoneta ao lado do parque de Infesta, frente á estación de Infesta. Pero, curiosamente, montaron esa furgoneta cando había parada no verán, non? Cando para a fábrica, non? Que tampouco daba nada, non? Entón foron unhas medicións, no propio informe da Fiscalía poñía que eran unhas medicións daquela maneira, non? Pero, bueno, pasou o tempo, non se seguiu medindo, ni se seguiu facendo nada. Sí que mellorou, hai que decir tamén, non só o malo, sino tamén o bo, sí que mellorou o que eran aquelas cinzas que manchaban todo, as ventás, os coches e tal, unhas partículas negras, que creo que procedían de que as caldeiras eran moi vellas, obsoletas, e non queimaban a temperatura que tiñan que queimar, e entonces había medio queimar todas esas cinzas que ensuciaban todo. Hai aquí algún veciño de Infesta que podría constatar, incluso as plantas, as plantas e todo iso. Agora, coa nova caldeira, mellorou ese tema. Non sei se é que agora meteron filtros, porque incluso un empregado dali, un cargo, se foi da lengua con unha veciña e dixo que non se poñían filtros porque eran moi caros. Despois parece ser que empezaron a poñer os filtros, e eso mellorou, polo menos no que é a percepción visual. Eso mellorou. E despois, claro, o que hai é un absoluto hermetismo do que a fábrica hacia dentro, non permiten facer nada, nin ver nada, nin informar de nada. E, bueno, e aí están pasando cousas que, bueno, porque habemos ao pasar por fora. Agora están instalando paneis solares, un montón de paneis solares. Sí, que realmente rematar. E, bueno, e ese tipo de cousas. Si vemos entrar camións a veces cheos de muebles de cociña e de muebles vellos, aí entra de todo para queimar, non se queima só eucalipto, sino que se queima un pouco de todo, non? Mais ben que esa madeira deben triturala, deben facer as astillas. Esa debe ser a materia prima para despois facer os tabuleiros. Penso que igual a mellor o tema da incineración responde a mellor a partes que non poden tratar, ou sea, non poden procesar, e despois eses lodos que has comentado, deshidratados, que son incinerados. Bueno, en calquera caso, bueno, o tema está aí, bueno, estamos un pouco atentos a como funciona eso, pero, bueno, está claro que a industria, por certo, é unha industria que era un dato que faltaba, pertence a unha matriz francesa, que ten tamén outra industria en Sudáfrica, me parece, pero que teñen 3 factorías, 3 fábricas, teñen esta, teñen unha francesa e teñen outra en Sudáfrica. E, bueno, xa salindo deste tema, porque xa como estábamos con fábricas e empezamos con Altri, se che parece, pois podemos xa comentar, así, a nivel xenérico, falabas da ría,
como ves o estado da ría neste momento e como ves o futuro, que habería que facer que non se está facendo para mellorar todo este entorno da ría, que é un espazo natural protegido. É un espazo natural protegido a ría de Betanzos. Realmente, se falamos do espazo natural protegido, temos que falar do espazo Betanzos-Mandeo. Entón, ao final, ten unhas conexións tanto co río Mandeo como co río Mendo. Este espazo natural chega prácticamente ata Sada. Ahora mesmo se solapa unha zona de especial protección para as aves, que é o corredor migratorio galaico-cantábrico occidental. O sea, digamos que é o que se coñece como Rede Natura 2000, que se queres falar un pouco máis en detalle, se prolonga pues, de un continuo desde o río ata Mar Aberto. Estes espazos naturais da Rede Natura 2000, digamos que foron establecidos a partir dunha directiva europea, a directiva 92/43/CE, o sea, da 1992, relativa á conservación de hábitats e de fauna e flora silvestre. Esta foi unha directiva moi importante no seu momento, porque sentou as bases do que actualmente coñecemos como Rede Natura 2000, que é unha rede coherente de espazos naturais arreo da Unión Europea, que tenga, digamos, o objetivo de protexer hábitats e especies en estado de conservación delicado, que necesitan medidas de conservación. Dentro da proposta galega de espazos que integran a Rede Natura 2000, hai zonas de especial protección para as aves, que, por certo, estes xa viñen dunha directiva anterior, do ano 79, e despois os que eran lugares de importancia comunitaria, que despois se transformarían en zonas de especial conservación, que se designan en base á presenza de hábitats de interese comunitaria, especies de flora tamén de interese comunitaria, e de fauna, excepto aves, tamén de interese de conservación. Betanzos ten estes elementos. O sea, a ría de Betanzos ten estes elementos, o río Mendo tamén os ten, e o río Mandeo tamén os ten. Entón, justifica que se integraran dentro desta lista de lugares de importancia comunitaria para que despois, a partir do ano 2014, foran zonas de especial conservación. Xa, cando se listaron como lugares de importancia comunitaria, xa entraron dentro da Natura 2000, isto foi no ano 2004, o sea que levamos con este espazo digamos, asentado desde o punto de vista xurídico desde hai máis de 20 anos. Iso significa que desde hai 20 anos se enxuagaran todas as ameazas sobre eses hábitats de interese natural, sobre esas especies de flora de interese, sobre estes animais tamén ameazados? En absoluto, en absoluto. Mais aínda, engadíronse novas ameazas á propia conservación deste espazo. O sea, a designación dese espazo natural protegido non conlevou medidas activas de protección nin de hábitats nin de especies. Os exemplos: esta é unha ría que sufre verteduras constantes procedentes dos propios ríos que aí desembocan. Hai verteduras ao Mendo que están denunciadas xa desde hai anos, hai verteduras ao río Mandeo, hai depuradoras das vilas periféricas que verten sen as garantías totais de salubridade desas augas, e despois hai episodios de contaminación difusa. Hai, de repente, polo menos hai uns anos, apareceu dentro do fondo do río de Betanzos manchas de aceite que non sabía de onde procedían. Ao final estamos tendo un espazo que pivota sobre a auga, na que a auga non ten unha calidad suficiente. E arriba, como guinda do pastel, o que acontece co río Callou. O río Callou, que desemboca na ría de Betanzos, ven captando a contaminación dunha fábrica, que falamos anteriormente. Iso para mí é preocupante. Primeiro habrá que intentar solucionar eses problemas para dicir que, bueno, que a calidad das augas dese espazo natural son boas. Despois, os hábitats están en bo estado? Non están. Non están. Dentro da Rede Natura 2000 está construído parte dunha zona industrial. Unha zona que é o Porto de Betanzos. O Porto de Betanzos está sobre o espazo natural protegido. As naves do Porto de Betanzos, que vos visualizades agora mesmo, están dentro da Rede Natura 2000. E todo tipo de recheos, de verteduras e demais estarían circunscritas na Rede Natura 2000. Estas naves foron construídas arriba dunha marisma, dunha zona solagable. Xa no seu momento xa houbera dúbidas razoables, técnicas, acerca da conveniencia de facer unha zona industrial nese lugar, porque coas mareas cheas e con fluxos grandes de caudal dos ríos, o nivel das augas chegaba a cotas que eran incompatibles
coa construción de ningún tipo de infraestructura industrial. Esas zonas non se cultivaban. Esas zonas tamén incluso para tema gandeiro tampouco non eran aceitadas. Incluso para o tema de cachar o xunco facíase preferentemente no Carregal ou en cortadores, da mesma de cortadores que non está o Parque Pablo Iglesias, porque eran as zonas onde podían chegar dunha maneira cómoda para facer as segas. Pero xusto a zona onde estaba ahora mesmo as naves do Porto, ali non facían esa actividade, precisamente porque tiña un grado de enchoupamento tremendo. Para facer as naves houve que facer recheos totalmente aparte, o sea, con todo tipo de residuos de todo tipo, e aí se sentaron as naves. Que acontece agora? Que cada pouco tempo as naves do Porto de Betanzos asoláganse. E é sorprendente como as persoas que ali traballan tienen que estar cunha tabla de mareas para ver cando lles vai tocar poñerse as botas para poder entrar nos seus postos de traballo. É algo totalmente, desde o meu punto de vista, aberrante. E máis aínda, está aí unha solicitude dun novo acceso para o Porto de Betanzos para poder, sabes que hai un paso a nivel ali da vía férrea. Bueno, pois ese paso a nivel na Unión Europea está en proceso de extinción. Non debería haber daqui a 10 anos, que 11 anos, pasos a nivel. Entón, pois, en vez de facer, o sea, pensar noutra solución, pois vamos a facer unha estrada nova desde a curva esta grande, un pouquinho máis para baixo, que vai para Bergondo e para Sada, pois hai unha estrada a lanzala para que entre no porto, para visitar naves asolagables. Bueno, unha cousa que estades aí, igual estades incómodas no banco, hai ali cadeiras, hai ali sillas, se queredes estar máis cómodas, porque estamos... Bueno, Suso, enchufa esa estufa no enchufe de atrás, que eu esquecime e así estamos máis quentiños. Porque este local medieval de pedra é un pouco fresquinho. Aí va, sí, alá, naquela porta, entrade. Pois, con respecto a ría, bueno, fixaxe así unha descripción xeral, o tema dos ríos. Sabemos, por exemplo, antes falabas do tema da calidade da auga, vimos aí atrás, cando houbera aquela crise da auga, aquel verán, aínda hai pouco, creo que houve outra pequena alarma tamén da empresa que xestiona o tema da auga en Betanzos, dicindo que volvía a haber destes norovirus outra vez, non chegou a maiores, pero creo que houve un aviso que tamén poderíase volver a cortar a auga. O mesmo, a orixe deses norovirus o máis probable que señan depuradoras que verten ao río Mendo máis arriba, que é de onde capta a auga Betanzos, non? Do río Mendo. E a pesar que, bueno, dos sistemas de depuración parece que para certas sustancias, para certos elementos, pues non é dabondo, non? E de feito a orixe, cando se fixeron aquelas análises por aquela crise, creo que eran parece ser de heces humanas, non? O cal non creo que fora de nadie que fora a defecar no río, sino que a procedencia, claro, era posiblemente de alguna depuradora que de alguna maneira se descolaban ese tipo de cousas. Eu non sei como ves o sistema, se ao mellor habería que ir a outro tipo de sistema para a auga de uso humano, de uso normal ou non. Falábase aí atrás de ao mellor conectar, aunque supoño que eso supón uns costes carísimos, conectar tamén como Cecebre, como outros concellos da comarca, non sei, como ves? Ou ves de solución a seguir captando esa auga do río para consumo humano? A ver, eu vou a unhas causas estruturais. A ver, digamos que ao final que aparezan estas alertas por norovirus é un sinal de alarma de que algo non está funcionando ben. Se hai contacto de heces humanas coas aguas de captación de auga para consumo humano, aí hai un problema de verdade serio. Entón, eu o que faría sería unha revisión, un plan de revisión de todo tipo de verteduras ao río, de onde poden proceder, tamén se hai pozos negros que podan estar lavando cara ao propio río, se hai incluso algún tipo de granxa tamén, porque ahora son heces humanos, pero tamén poden vir tamén de purins ou de lavados tamén de granxas. Hai que pensar que a rede de drenaxe que vai ao río Mandeo e ao río Mendo é moi ampla,
abrangue unha zona tamén cunha certa densidade de poboación, finalmente isto exixe tamén unha revisión, unha inversión en termos humanos e económicos para garantir que isto sexa sostible ao longo do tempo. Non basta con que esteamos rezando para que xusto no verano non veña o norovirus, non, debemos estar planificando de modo constante un plan de vigilancia nos povos ríos para que estas verteduras non se produzan. E diste, pero isto é utópico. Non é utópico, porque, por exemplo, hai un plan similar nas rías, na ría da Arousa, existe un plan similar para garantir que exista vertido cero, vertedura cero, por parte deste tipo de depuradoras, o uso de pozos negros, porque realmente os coliformes e os norovirus e demais poden pasar tamén aos seres humanos a través dos alimentos, a través do marisco. Miradevos a importancia que pode ter a produción marisqueira para un sitio como é a ría da Arousa, en termos de bateas de mexillón, en termos de todo o marisqueo, digamos, con toda a cantidade de persoas que veñen durante o verán, os meses de verán, que piden precisamente ese produto. Entón, eu, desde o punto do marco teórico, imitaría o que existe de depuración da ría da Arousa, tamén da ría de Pontevedra e da ría de Vigo, pero bueno, falo da ría da Arousa que é a que coñezo porque nacín aí, nacín no Grove, aparte. Ainda que non son betanceiro da adopción, pero nacer nacín no Grove. Facer un plan similar para os ríos que teñan interese para a captación de augas. É o que faría. Sen dúbida, claro. Outro asunto, porque ao final seguimos ao redor dos ríos, porque, digamos ou non, a situación xeográfica logo de Betanzos é unha situación privilexiada, con dous ríos que rodean a vía, o sea, a vila, e que desembocan ademais nunha ría, para calquer lugar sería un privilexio, non, contar con isto. Pero, claro, todo o tema dos ríos, agora mesmo vimos de hai pouco tempo de ver catástrofes como foi o da Dana, non digo que eso teña que acontecer aquí, pero falábamos antes dos humedais, das zonas inundables, Sí. e falábamos do que é a planificación urbanística e co tema do porto. Agora estamos a espera, xa desde hai uns anos, de aprobar un plan xeral de ordenación municipal, que non sei cando sairá para adiante, xa é unha cuestión de tipo político, e había tamén un plan de construir, que eu creo que é a gran polémica deste plan xeral, de facilitar a construción de edificios pivotados sobre columnas pegados ao río Mendo, aí na zona do Carregal e todo por aí, non? Entón, creo que esa é o gran debate, non, para que isto poda salir para adiante, porque creo que ademais eso ten os propietarios, eses terreos, propietarios que queren construir, que ao final hai que negociar con eles se se quere salvar, por chamarlle de alguna maneira, todo ese espazo ao pé do río. Realmente o tema, había tamén unha zona que se inundaba habitualmente cando había as mareas vivas, toda a zona da Ribeira, que aí se fixo tamén unha obra hidráulica para evitar que esas inundacións, que eran moi altas, pois que polo menos non chegaran a tanto, ou que telas mínimamente controladas, pero non pensas que xa nos pasamos, non agora, de cara ao futuro, que polo menos agora hai unha polémica e se está intentando frenar eso, non nos pasamos xa no que foi a construción ao pé do río, Sí. ao pé dos ríos, Sí. que non se salvaguardou, que era digamos que un recurso fundamental desde moitos puntos de vista para o Concello de Betanzos. Betanzos é un exemplo desgraciado do que non se debe facer coas ribeiras dun río. Así de claro. O que non se debe facer. Basicamente o que se fixo foi obrar por riba do razoable. Non só me refiro ao tema do Porto, senón agora tamén me refiro a ribeiras do río Mandeo e do Mendo. A zona do Carregal era unha xunqueira. A Solagable é moi similar a que está, se nos poñemos na edad, porque tocar mencionar a de Betanzos, que tamén podemos valorar se funciona correctamente ou non, pero bueno, se nos poñemos enfrente de andar e miramos o que temos diante, temos unha zona de xunqueira que ten hasta certo punto comportamento intermareal bastante nítido, o sea, ten zonas que quedan o descuberto con marea baixa e cos mareas vivas quedan a punta dos xuntos, realmente. Pois había un ambiente similar
nos bordes do río Mendo, igual non tan extenso, pero sí que experimentaba solagamentos recorrentes nas invernías máis chuviosas. Sobre todo tamén, cando viña o río moi cheo e había mareas altas, esas zonas tendían a solagarse. Que aconteceu? Que da mesma maneira que se planificou a urbanización do Porto, se parcelou esas xunqueiras asolagables tamén no Carregal. Non se destinaron para vivendas, senón para naves industriales, que a día de hoxe languidecen, roñosas, oxidadas, moitas delas caéndose a cachos, e que son realmente evidentes. O sea, desde a galera vedes todas esas naves que están ahora mesmo abandonadas. Pois esas naves construíronse en riba de zonas asolagables. O máis chirriante é que ali nunca houve asentamentos humanos, nunca se construiu. E a alguén se lle ocurriu a brillante idea de poñer edificios. Xa os propios técnicos decían que esas eran zonas asolagables, aínda a día de hoxe e aínda a pesar das toneladas de recheos que se deitaron en riba desa xunqueira. Aínda a día de hoxe. Entón, a solución era o que edificios pivotados, tipo palafitos, para que non se asolagaran. O sea, vamos a construir en riba do río como fixemos sempre. Betanzos tivo aí unha especie como de teima en que por sus huevos houve que construir en riba do río. A propia ribeira son casas situadas, obradas en zonas que xa se asolagaban na antigüedade. Na antigüedade. O sea, non estou falando dunha cousa dos últimos 10 anos. Xa había problemas de asolagamentos desde antigo. E seguiuse teimando en facer iso. O Plan Xeral de Ordenación Municipal ten, digamos, esa espada de Damocles dos proxectos que están comprometidos con determinados promotores na zona do Carregal. Noutros lugares, a solución que se chegou para casos similares foron as de permutas. Permutas en superficie urbanizable para a mesma cantidad de solo urbanizable trasladar a outro lugar, incluso con algunhas pequenas melloras. Isto sería a solución perfecta para iso. E cal sería a solución? Pero claro, desde o meu punto de vista, que é compartido por moitas persoas máis. Aquí non salió a colación que eu son membro do Grupo Naturalista Hábitat. Sí, bueno, é verdade. É que xa simplemente por antigüedade que levamos máis de 45 anos velando polo estudo e conservación do medio natural da zona. E moitas persoas coincidimos que a solución ideal é a restauración ecolóxica deses sistemas. Por que? Porque a larga restaurar as dinámicas que había originalmente de asolagamento desas zonas son máis proveitosas económicamente. Non ocasionan perdas. Ao contrario, axudan a laminar crecidas, a facer que noutros lugares veciños as crecidas sexan menos intensas. E ao final é un beneficio tamén para a propia integridade das obras actualmente existentes. Aparte de crear unha zona verde, as portas da vila de Betanzos que adolece de espazos verdes. Pensamos que, claro, como estamos nunha vila pequena e temos o monte relativamente preto, que isto, bueno, que pero realmente as persoas que viven na zona urbana de Betanzos adolecen de zonas verdes. Ter a zona do Carregal como un espazo verde, un pulmón verde, sería perfecto. E temos un exemplo, xa termino, na cidade de Alacante. A cidade de Alacante, vos podes imaginar as centos de miles de personas que ali viven. Tiña unha zona moi similar ao Carregal. Ali chamase La Marjal. La Marjal era un lugar que se asolagaba regularmente, se queda detrás da praia de San Joan, detrás onde se fan as fogueiras. Asolagábase coas gotas frías, agora chamadas as gotas frías. E ocasionaba problemas había uns asentamentos chabolistas aí tal, que tamén se asolaban. Bueno, pois a decisión do goberno de Alacante foi a de crear un parque asolagable, inundable, cunha serie de tanques de tormenta subterráneos que poderán absorber as enchentas que se producían asociadas ás gotas frías. O que quedaba en superficie eran unhas láminas de aguas someras que resistían unha certa oscilación, pero que realmente a gran cantidad de caudal iba
para debaixo da terra. Unha vez terminada a gota fría, ese caudal sobrante bombeaba a superficie para a propia lámina de agua que rebordaba cara un regato que iba cara ao mar. 45.000 metros cadrados de espazos verdes para a ciudadanía e se sacou de totalmente o perigo dos asolagamentos. Hubo unha proba de lume en 2018 cunha gota fría tremenda que caeu sobre Alacante e o parque absorbeu esa gota fría, incluso chegou a unha capacidade que eles calculaban alrededor do 33%. O sea, que podía absorber 3 gotas frías máis. Esa solución para o Carregal sería moi positiva para evitar novos asolagamentos, incluso para mellorar asolagamentos na zona da Ribeira, e daríanos unha zona verde. Os que, ainda que non vivo metados dentro, e veño aquí regularmente. Moi ben. Xa salíndonos un pouco do que é o tema da auga, todo o que é ese ciclo, non, da auga arredor da vila, o rural, falabas agora. Sí. O rural, a la vista, eu creo que cada día proliferan máis os eucaliptos, non? Esta especie invasora. Aí xo deixo. Bueno, vos podesme decir, a ver, eu vexo, hai un catálogo de especies invasoras publicados en 2013, catálogo español de especies invasoras, eu vexo a lista e non está o eucalipto, o sea, que me dis que iso de que invasor, vale. Unha cosa que non estea catalogada, e outra cosa é que deixese, vale. O eucalipto non é unha árbore únicamente, é un xénero de máis de 400 especies de árbores de orixe australiana, das cales aquí se cultivan unhas poucas especies, sobre todo dúas. Son Eucalyptus globulus e desde hai uns anos Eucalyptus nitens. Vale? Estas son especies que se comportan como invasoras en Galicia. E non o digo eu, digo o Comité Científico do Ministerio de Medio Ambiente, en base a estudos científicos. E aparte, non é unha especie, ou son un grupo de especies que sexan unhas invasoras así un poquito chichinado. Segundo a Unión Europea estarían dentro das 50 especies máis invasoras máis lesivas dentro da Unión Europea. E mira que hai especies. E dentro das 50 estarían os eucaliptos. Os eucaliptos, aparte de ter unha altísima demanda de auga, todo o ano, incluído no verán, cando chove menos, seguen chuchando da orde de entre 20 e 60 litros diarios por individuo, todos os días. Entón, se imaginas unha masa de 1000 eucaliptos, a cantidad de auga que poden consumir diariamente, incluso en sequía, van buscando un sistema radicular absolutamente inmenso, con diámetros que chegan a duplicar a propia altura da árbore, e profundidades tamén similares á propia altura da árbore. Barren zonas enteiras e chegan a estresar hídricamente as plantas que crecen ao seu alrededor. Plantas nativas. De feito, moitas veces o sotobosque que hai debaixo dos eucaliptos son de plantas hasta certo punto adaptadas á sequidade. Por exemplo, os toxos. Pensamos que os toxos son de zonas húmedas. Hai especies de toxos de zonas húmedas, o lesgali e o lesmino son de zonas húmedas. Pero o toxo arnal é un gran competidor en condicións de sequidade, cando o ambiente é seco. É das poucas plantas que chegan a medrar no sotobosque dos eucaliptos simplemente polo estrés hídrico. As follas dos eucaliptos, vos imagino que unha vez tes feito vaos dos eucaliptos cos estes alcoholes, estes fenoles, que por certo Betazos HB tamén os condensa para vendelos. Estes fenoles teñen unha cousa que se chama efectos alelopáticos, que son efectos tóxicos para outras plantas. Cando as follas caen no chan e se lavan e se pudren, liberan estes fenoles e impiden, ralentizan, incluso abortan o crecemento de outras plantas. Isto está sucedendo ahora mesmo en todas as que a veces un eucalipto que están as plantas que están intentando medrar por aí polo medio están sufrindo. E despois hai un tema cos eucaliptos que igual a mellor non somos conscientes, que é o perigo de incendios. Os eucaliptos son especies pirófilas que medran en condicións vantaxosas despois dos incendios. Os coquitos que teñen, cando se queiman, queimase a cuberta exterior, pero as sementes permanecen intactas. E son as primeiras en medrar antes que outras plantas
despois dun incendio. E empezan despois os procesos competitivos facendo que despois dun incendio haxa masas monoespecíficas de eucalipto nas que xa non deixan crecer, pois son monoespecíficas, outras plantas. No momento que temos unha especie que se xa pirófila, moitos dos alcoholes que tamén que teñen son inflamables, temos un problema. Porque cando hai unha condición de sequidade, o ambiente do eucalipto está seco, as cortizas empezan a secar, perden humidade, iso é como un misto, como unha cerilla. Empeza a arder a gran velocidade. E os lumes dos eucaliptos, aparte, son triples. Son polo chan, polas follas secas que se queiman, en copa, se acaba transmitindo de copa a copa. E despois hai un tercer tipo de lume que son os chamados lumes secundarios. Todas esas cortizas que se liberan, que podemos arrancar os eucaliptos, chamase ritidoma, moitas delas son pulverizadas ou levadas en fragmentos a través de correntes convectivas do propio incendio, centos de metros. En Portugal mediuse hasta 1,5 km, originando lumes secundarios a esa distancia. Cando foi en 2017, en outubro de 2017 en Vigo, que ardeu toda a contorna da cidade de Vigo, zonas dos montes de Valladares, de Coruxo, empezaron a haber lumes secundarios na propia cidade de Vigo. E decía a xente, hai piómenos que están plantando fuego en las parcelas que están a monte, en a cidade. Non. Eso eran as cortizas que venían voando desde Coruxo, convento de Sur. E Vigo non ardeu porque non ardeu. Pero en Pedrógão Grande, pouco antes de toda esta crise de lumes, o lume rodeou unha aldea e impediu que os habitantes saíran. Morreron 65 persoas, só en Pedrógão Grande. Iso pode pasar aquí? Pode pasar aquí. Pode pasar en Betanzos? Pode pasar en Betanzos. Ou en Coirós, ou en Paderno. Por que? Porque estamos ahora mismo inzados de eucaliptos por todos lados. Esto que din de non se pode plantar eucaliptos a menos de 50 metros das casas. Mentira. Plántanos a menos de 50 metros das casas, pero é parte que 50 metros de casas non é obstáculo para un lume no cal os lumes secundarios se poden originar a 1,6 km. Que me están contando? Ahora que dis eso, houve veciños da túa parroquia que se dirixiron á plataforma pola preocupación da proximidade precisamente dos eucaliptos ás súas casas, varios veciños. A plataforma dirixiuse á Consellería de Medio Rural, é curioso as contestacións das administracións, non? Porque eles derivaban a responsabilidade ao Concello do control desas plantacións próximas ás casas, e falas co Concello e o Concello deriva a responsabilidade á Xunta de Galicia. E uns polos outros, aquí non pasa nada. E a xente xa máis que me dos incendios, porque eu creo que aquí tamén hai o pensamento un pouco de que o clima aquí é diferente ao interior, que é máis difícil que ardan, que todo eso, pero había tamén a preocupación de que os eucaliptos poden unhas dimensións moi grandes e que un temporal pues, les poda tirar un eucalipto encima da casa, non? Que moitas veces lle preocupa a xente, non? E moitas veces xa non son os 25 metros que decían de antes, que agora ampliaron creo que a 50. No, 50 de 2012, da Lei de Montes da 5/2012. Bueno, pois xa nin con esas, es que nin eso se respeta, e se vamos andando por camiños ou por estradas secundarias e municipais e todo eso, vemos que os eucaliptos xa suben polo medio do cableado da luz eléctrica, están a 1 metro dos viais, o sea, sin ningún tipo de distancia, non? Se están comendo prácticamente todo. E as administracións, eu, polo que vexo, pues, por menos que eu saiba, pouco ou nada se fai con respecto a isto, non? Non queren conflictividade, que é o que sempre alegan, non queren cabrear os veciños, ainda sabendo que eso está mal. Eles son conscientes de que eso está mal. De feito, teñen denuncias dos os propios axentes ambientais de plantacións ilegais que non cursan, que non van para diante. Temos evidencias de que eso pasa. É que eu digo, o sea, está grabado, podo decir que eso pasa. Eso pasa. Isto é un laissez-faire, o sea, de deixa facer, laissez-faire, laissez-passer, o sea, que deixar pasar. Non vai ser que chegue un momento que a xente se asuma eso como normal e deixe de protestar. Esa é, na miña opinión, a estrategia.
Hasta que Pase, suceda algo, hasta pase suceda. algo, claro. Home, igual habrá unha esperanza de que primeiro se vacíe o rural, que a xente se canse de vivir aquí e que o vacíe. Entón aí xa poden plantar máis eucaliptos ainda, ou un eólico tamén. Se non hai ninguén que proteste, que problemas hai de que poña un eólico aquí diante? Que problemas hai? Cambiamos a lei, ahora está nunha cosa moi graciosa, que é a lei de simplificación ambiental, que todos os requerimentos ambientais que tiñan ata ahora todos os proxectos, pois queren dun plumazo sacarlos de diante, porque estorban. ¿Qué es eso de proteger la naturaleza? No, lo que se interesa es el progreso, es la competitividad. Que ahora as empresas non tienen que ser rentables, non solamente rentables, tienen que ser competitivas. Recordade isto, isto é unha carreira. Isto ten que ser todo competitivo. E máis rápido e antes. Se queres un parque eólico, o antes posible. Conexións eléctricas, o antes posible. Plantar eucaliptos, máis eucaliptos. Ai, que se nos pon xente un pouquinho tal. Bueno, pois vamos facer que facemos unha moratoria. En 2021. Vamos a finxir unha moratoria. Realmente non hai ninguna moratoria, porque plantouse 25.000 hectáreas a moratoria. 25.000 hectáreas. O sea, non é unha hectárea que se escapou. 25.000 hectáreas de eucalipto na moratoria. Chámase capitalismo, non? Chámase capitalismo, pero penso que máis que hai outro xiro de volta do capitalismo. Porque hai países capitalistas, Islandia, que isto non o fai. Non é máis ben, co tema do eucalipto, máis ben casi terceiro mundismo, no sentido, é unha especulación. no sentido de que hai países que efectivamente son capitalistas, pero que a porquería a levan a outros sitios, non a queren ali, no seu territorio, non? E que moitas veces é digo, terceiro mundo non con ánimo peyorativo, nin de insultar a ninguén. Pero entendemos esa cosa. O que quero decir é que países que están subdesenvolvidos ou mínimamente desenvolvidos, pois descargan o mochuelo deste tipo de cousas. Pode ser en África, pode ser en Sudamérica, pode ser por aí, e en Grecia, en Portugal, e en Galiza. Por poñer uns exemplos, non? Curiosamente. E o mesmo poderíamos decir falar ao mellor dos eólicos, non? Tamén, non? Que se poñen onde se poñen, non? Claro, bueno, aquí ainda encima chama máis porque hai vento e hai aire, non? Pero é así, están izando todo o monte, non se respeta absolutamente nada. Hai aldeas que lles quedaban algún eólico a 50 metros da casa, non? Que todo eso supón, non? E que, bueno, por eso se xenerou tamén esa contestación, non? Porque era algo aberrante, non? Leválos a ese extremo, non? A tal extremo. E, bueno, un pouco así. Fainos un pouco, si che parece, porque, bueno, xa casi vamos para unha hora. Tampouco nos queremos estender, sí, porque a cousa é amena, entón parece que non pasa o tempo. Así, unha pequena valoración xeral de como ves o tema de Betanzos, depois, se acaso, abrimos aí o micro un pouco para quen queira preguntarche alguna cousa que non se nos ocurriera falar, ou incluso podedes insultar tamén, non hai problema. A ver, vou agora falar de cousas un pouco máis positivas. Primeiro, que a contestación, teño que decirlo, a contestación que houve perante a ameaza eólica non ten precedentes a nivel galego. Non hai nada parecido na historia de Galicia. Nin a movilización de xente, nin movilización de recursos. Fíxose unha campaña de crowdfunding de tipo Desparalos que están imitando ahora mesmo en a Comunidade Valenciana, en Aragón, o sea, que están tomando exemplo de Galiza de como facelo. E despois hai persoas que están ahora mesmo formándose en temas de dereito ambiental, eu incluído, traballando con profesionais da abogacía, e tendo claro que o que nos están vendendo é absolutamente insostible desde o punto de vista xurídico. Isto tamén o vimos con de Altri, e pois cando digo eu que Altri non, na miña opinión, non se vai facer, pois isto vai separar a unha fase da tramitación xurídica. Foi un proxecto chapuceiro, que na miña opinión tiña moitos signos un poquinho de precipitación, parece que está feito a presa.
o cal encaixa co tema das conversas que tivera este Francisco Conde cos de Altri, os tempos e tal, máis ou menos xa me encaixa. Isto era unha cousa que tiña que salir rápido. Entón, cando ti faz as cousas rápido, probablemente cometas algún erro nunha fase da tramitación, como, por exemplo, non asinar o estudo de impacto ambiental da fábrica. Que hai a lei da avaliación ambiental, lei 21/2013, precise que estea asinado, non está asinado. Isto é xeno por presa. De repente, poñendo cousas opostas na página 60 e na página 108 do informe. Entón, eu penso que isto se vai parar, aínda que na Unión Europea tamén ahora mesmo hai unha outra ameaza, que creo que se vai parar, de simplificación laboral, que está ahora mesmo falándose. Eu penso que se seguimos así traballando un poquinho facendo este tipo de charlas e que vos faledes tamén ás vosas familias, aos vosos amigos, dese tipo de cousas, penso que se pode lograr algo. Eu sempre tamén digo que merece a pena, porque non está todo perdido. Non, para nada está todo perdido. Ainda temos moito polo que loitar, os que me coñecedes, coñecedes a Cris e tal, sabes que estamos facendo todos os días algo en favor da natureza, pasiño a pasiño, porque hai recunchos, hai especies, hai hábitats que non quedan conservados porque igual é a última oportunidade que temos. Decides, pero isto igual merece a pena en Doñana, ou en Ordesa, ou en Covadonga, ou por ali que ten hábitats naturais de primeiro orden. Pero que Betanzos, o Concello de Betanzos, tendo menos de 30 km cadrados, ten lugares que dentro de todos os lugares de Galicia foron escollidos para ser lugares de importancia comunitaria. Betanzos Mandeo, a parte do Coro de Fecebre tamén, que dá para Betanzos tamén o é. Hai outros lugares que merecen a categoría, probablemente escoitaredes falar no futuro próximo da man do Grupo Naturalista Hábitat, dos espazos naturais de interese local, dos eniles. Hai un enil na Torre de Hércules, por exemplo, Illas de San Pedro, tamén hai outro. En Betanzos vai haber outro, próximamente, xa nos diremos cal. Porque identificamos que aquí hai hábitats de interese comunitaria aínda ben conservados, polo menos 25 tipos de hábitats de interese comunitario. A nivel de Europa hai 231 tipos de hábitats comunitarios, en Galicia hai 72 tipos destes hábitats, e Betanzos ten 25. O sea, que non está mal, está nunha posición ben. Dos cales dous deles son de conservación prioritaria, dous deles. Un deles precisamente o bosque de Ribeira, o bosque do borde dos ríos, que falando da conservación de ríos, moitos ven como un estorbo para os ríos, porque se cae a madeira, bloquea o río e tal, hai que limpalo. Pois como limpar? Habrá que limpar o río de lixo, habrá que limpar o río quitando as verteduras, pero que caia un tronco, o río, leva caendo miles de anos o río, e o río, tarde ou temprano, acabará lavando. Ao mellor ten que pasar polo lado, se lle deixa sitio, porque estivo facendo eso miles de anos. Pero claro, ao mellor estorbache porque a mellor subeche un poquinho a sola agachao, ou a túa casa. Limpar o río é outra cousa, non é quitar o bosque de Ribeira. O bosque de Ribeira, de feito, explica que haxa troitas no río, ou que ata non hai tanto tempo remontar as salmóns. Iso explica. Grazas a que o Grupo Naturalista Hábitat, os compañeros de Hábitat e outras persoas levamos anos pisando o terreo e observando, metendo as citas en plataformas de ciencia cidadá, en Observation, en Iber, en Naturalist, estamos contribuindo ao coñecemento da fauna e da flora que temos en Betanzos. E isto canto é? O sea, canta biodiversidade hai nun concello de menos de 30 km cadrados, son 2.800 hectáreas. Canto hai? Temos catálogos a día de hoxe, son Betanzos 1.642 especies de fauna e flora. Son unhas cantas, das cales plantas, temos 338 especies de plantas catalogadas en Betanzos. Fungos, estamos a unha especie de chegar ás 200 especies de fungos. E animais, temos 1.103 especies de animais catalogadas. 1.103 especies de animais. Sin cas nin gatos. Sin cas nin gatos, especies silvestres. Nin xente. Mirade unha cousa.
Insectos hai 732 especies. É unha diversidade das máis destacables a nivel galego. Temos aínda poboacións de insectos bastante saudables. O cal, isto está ligado a que temos hábitats aínda ben conservados, porque senón non existirían eses insectos. Eses insectos, moitos deles son polinizadores. Efectúan un servizo ecosistémico de polinización das nosas froiteiras, dos nosos cultivos, sen as cales non sairían adiante. Para conservar estes insectos, temos que conservar os seus hábitats e non facer algo que se viña facendo ata hai pouco tempo, que é o uso indiscriminado de insecticidas e de pesticidas. Afortunadamente, isto se foi controlando. Notouse, creo que todos notamos unha melloría no uso de pesticidas, aínda que hai xente que o sigue usando ao cholón, hai xente, pero agora non son políticas públicas de uso de pesticidas, nin son grandes. Conservar os nosos polinizadores é fundamental. Mais ainda cando Betanzos pode presumir de ter máis de 700 especies de insectos. Preguntarás ti aves, 223 especies. 223 especies, estamos ao mellor no top 20 de Galicia, concellos en especies de aves. Entón, poderíamos decir que está, bueno, que ten unha saúde aceptable desde ese punto de vista. Ten as dúas cousas. Isto debeu ser Betanzos hai 200 anos, debeu ser unha cousa para das máis espectaculares a nivel galego. Xa non só desde o punto de vista humano, porque tamén podemos falar que o patrimonio natural e o patrimonio arquitectónico e cultural danse a man, pero isto debía ser estar nunha cidade fermosísima como debe ser Betanzos, ahora mesmo estragada por algún edificio adefesio que ven por aí, ou unha reforma, ou algún especulador do patrimonio que deixa caer os edificios que compran, que pasan Betanzos, como en poucos sitios, por cierto. Unha cidade medieval preciosa, con un medio rural que estaba ao lado, con uns ríos, con unhas xunqueiras, cheas de aves, cheas de polinizadores, miles de individuos de aves pois pola ría. Debía ser unha cousa das máis espectaculares, o sea, do que nós podemos imaginar como o que debía ser a Galiza perfecta. Disto estragamos igual a metade do que había. Facilmente estragamos a metade, pero temos outra metade por a que loitar. Eu ainda creo que ainda parte da metade que se estragou, ainda unha pequena potencia, ainda se pode restaurar o carregar, por exemplo. Pero isto depende de que isto non lo creamos tamén. É dicir, ter un poquinho de amor propio, é dicir que Betanzos merece a pena. Vale? Eu vivo aquí, estou feliz aquí, e creo que Betanzos merece a pena. Desde o punto de vista patrimonial en xeral. Bueno, queredes, alguén ten algo que decir, algo que queira preguntar, algo que queira discutir ou quitarlle a razón, tamén vos deixamos, ainda que lle pareza mal. Non me parece, ten un carácter moi afable. É de broma, é de broma. Agora que remataches falando do carregal, claro, eu lembro-me cando eso era Xunqueira, tampouco son tan vello, pero toda a parte onde estaba Eroski, ti crees que alguén vai a tumbar o Eroski para recuperar a Xunqueira? Porque ali había, non sei, eso casi era un manglar, a veces parecía. Bueno, Eroski, o Lidl tamén, claro, encima do río, todo eso, esa parte, o sea, que fixaron aí, o sea, así que hasta podían deixar uns cantos metros de árboles, que é unha cousa que crees que alguén vai a tirar con todo isto para recuperar, de que maneira? Igual o Eroski non é razoable tiralo, igual o líder non é razoable tiralo, pero, por exemplo, non construir nesas parcelas onde se pon o circo, onde é o aparcamento, iso entra dentro do factible, porque ao final era unha cuestión de vontade política de facer esa permuta dos terreos asolagables por outros nos que poden urbanizar. E todas as toneladas de... Ti cando ves o circo, a carpa do circo, debaixo, hai igual 5 metros de entullos que sepultan a marisma. Ti no momento que retires eses entullos, no momento que somente retires eses entullos, a dinámica fluvial tenderá a facer os asolagamentos que facía antigamente. E agora imagínate que esa zona, xa simplemente por facer unha idea, volva a ser unha xunqueira cunha pasarela polo medio, como a que ten a Lagoa de Traba, non crees que iso sería para o disfrute da cidadanía de Betanzos?
funcionaría, aparte, como unha zona para a fauna e para a flora de vital interese. O sea, moitísimo interese, que estaría, aparte, ao lado da Rede Natural do Sur. Pero despois ven xa decir que veñen os mosquitos ao lado do ambulatorio, o que sei, o que se lle ocurra a todos. Sí. No, agora non hai mosquitos, non? Bueno, a ver, Se extinguiron. Eu sou o primeiro que tiraría o Eroski e todo eso, pero vamos, o sea, que o personal que somos cándidos de todo. Xa, pero vamos a ser un pouco inteligentes tamén. O que non interesa deste tipo de cosas é chocar coa xente, de frente. Non ten nada. Bueno, hai que saber centrar polo ar. No, pero ti tes unha ferramenta que son as leis, que ti dixe, mira, por lei, ti non podes facer isto. E saben que non podes facer isto. Se o facedes, enfrontadevos a paralizacións cautelares, sabedelo, non? Sí, é que determinadamente, incluso se o edificades, que voltiredes abaixo. Queres saber precedentes? Eso como tes que falalle con unha persoa como un fardo. Por qué? Porque tens que ir coa lei na mano. Polas bravas non consigues nada. E igual ao mellor o tema do Eroski, ao mellor decir, mira, eso ao mellor, cando tiñamos todo restaurado, podemos pensar no Eroski. Vale, cando tiñamos todo restaurado. Primeiro vamos a intentar facer o factible. E o factible é que aí non se urbanice. Que vou dicir outro sitio. Eu creo que, bueno, son pasos, non? Porque o paso xa, penso que o paso de que non se urbanice aí, xa é, digamos que un logro, non? Tendo en conta a intención que había, porque no que foi o proxecto inicial de plan xeral iban incluídas esas edificacións. Igual que iban incluídas os peris de Infesta, que parece, hasta que fechamos no papel, haberá que estar vixiantes de todo eso, que ao final se desbota, porque era meter centos de vivendas e facer unha cidade de dormitorio en un núcleo rural, basicamente, Ao lado de Betanzos. pegado a Betanzos, sí, bueno, por ali na zona onde está a recta esa das casas, nas leiras de atrás e todo eso, e a ver como se absorbía esa cantidad de miles de persoas ali vivindo, novas, non? Bueno, rollos que a veces, desde o punto de vista da racionalidade, non ten ningún sentido, pero que a veces se fan porque detrás hai intereses económicos de todo eso, detrás de todo eso. O do Carregal, claro, é que eso que estás falando ti de facer, digamos, que recuperar, non? Esa especie de lagoa ou de humedal, non? De xunqueira nun futuro, xa vai ser outro paso, pero primeiro é preservar o que hai, non? Son pasos que hai que ir dando e que non son fáciles, porque a idea normalmente, cando se recupera un espazo para zona verde, chamemos, de que non se construa, é urbanizar de outra maneira. É urbanizar de outra maneira, non preservar o medio natural ou recuperalo, senón poñer outros cachivaches que ao mellor non son edificios, pero que son cachivaches, non? Ao final, non? Pero bueno, eso xa toca outro debate con eso, non? Posterior. Falaban aí atrás, non volvín oír, de facer un paseo toda pola beira do Mandeo, non? O sea, porque cada un vai a peor, o sea, cada vez que... Claro. Pero que isto podes visualizar sin ir moi longe, en Miño, as marismas do Baxoi, o sea, xusto onde está a ponte da autoestrada, e máis a vía da férrea, as marismas do Baxoi estiveron dentro da candidatura de ampliación da Rede Natura 2000 en 2008 en 2011. Nin a ampliación de 2008 foi para adiante, nin a ampliación de 2011 foi para adiante, por desgracia. Entón as marismas quedaron unha especie como nun limbo, que era unha zona que debería ser unha zona protegida, pero non o era. Entón empezaron aí a facer ideas alrededor desa zona, dicindo, pues, ya que podemos, vamos facer unha senda perimetral tamén alrededor das marismas do Baxoi. Primeiro era paralela a vía férrea, seccionando a marisma, e despois é polo borde norte da marisma. E o último proxecto, e un dos proxectos era, unha das justificacións desa senda era dar acceso a lugares que se mantenían intactos desde o punto de vista natural. Pero precisamente, eso interesa, deixalos intactos, non abrir sendas por abrir. Plantarlle un cacharro e decir, vedes, isto estaba intacto hasta que lle plantamos o cacharro en rede. Exactamente, correcto. Pero é que a mentalidade de moita xente é a de humanizar todo, absolutamente. Todo ten que ter a cagadita humana, todo.
Eso de deixar un sitio intacto para que estean os bichos tranquilos, a fauna tranquila, sen alteración humana, eso son excentricidades de biólogos tolos como a mí, sabes? Entón, pois mira, sí, haberá máis proxectos seguros. Había un proxecto dunha pasarela por riba da ría do Burgo para conectar coa praia de Santa Cristina da Coruña, no sitio máis bonito de Coruña. Bueno, en concreto eso creo que fora unha idea de Paco Vázquez no seu momento, que ademais quería facer unha especie de ponte veneciana. Sí, bueno, había aí Algo unhas así, ideas, sí. Debe ser como os edificios en forma de percebe que quería poner. Non crees que hai moitas leis e que non se aplican e que debería haber menos e facer máis? A ver, as leis son, ao final, reflexo dun tempo, dunhas necesidades. O número de leis non a vexo excesiva, porque realmente ti vas vendo... A veces contradícense unha lei con outra e despois realmente as administracións non teñen xente para levarlas a cabo moitas veces. Claro. Entón, ao final, fago moitas leis para quitarme cousas, está unha en contra de outra, porque encontras a lei de montes e a lei de incendios que teñen cousas contradictorias. Exactamente, correcto. Sí, pois é un moi bo exemplo. As leis per se non son malas. En xeral. Non digo que sean malas, digo que hai moitas. En xeral. Que haxa moitas. Ti miras a regulación para temas alimentarios, simplemente para temas alimentarios, e podes pasar toda a vida revisando leis. E vai para a nosa alimentación. Son infinitamente superiores que as leis ambientais en mundo. Infinitamente superiores. Non, falo en xeral, En xeral. Non me vou pola parte claro, medioambiental, non che digo porque claro, porque tería que opinar sobre tamén leis urbanísticas, leis ambientais, que a mí se me escapa. Eu, desde o punto de vista das que coñezo, que son leis ambientais, incluso se hai algo de normativa sectorial que pode afectar a temas de medio ambiente, en número, pues entra dentro do razoable. O que diste, que dixeches moi ben, é que non hai unha aplicación desas leis. Por que? Porque moitas das obrigas legais de determinadas cousas non son populares. E, por exemplo, o tema da lei de montes, do tema das faixas de protección alrededor de casas e demais, por certo, a lei de montes non é unha lei ben feita. Tamén vos lo digo. Hai leis que están ben feitas, a lei de montes non é das leis que están ben feitas. A directiva de hábitats, esta directiva 92/43, está moi ben feita. O regulamento 1991/2024, a lei de restauración da natureza, está moi ben feita. A lei de montes non está ben feita. Por que? Porque ignora evidencias científicas a hora de facer as faixas. Totalmente. E aínda, a pesar diso, incúmprense. Por que? Porque é impopular desde o punto de vista político. E, sobre todo, cando hai eleccións próximamente, de repente, o número de sancións diminúe. Por que? Porque non queren que lles vaya un voto polo medio. Iso non debería pasar. Deberían ser leis, o sea, que o común das cidadás estiveramos acostumados a cumprir as leis. Como se estiveramos... Quen estaba falando antes de Suiza? Está falando de Suiza? Falamos antes de Suiza, non? Sí, falamos, sí. Empecé no, foi no previo. No previo falamos de Suiza. Claro, se nos vamos a Suiza, evidentemente tenemos que acostumarnos ás leis que hai en Suiza, que por certo son moitas veces moito máis rigurosas que aquí. Pero claro, unha vez que estamos aquí parece que o da lei é algo opinable. Pero bueno, non sei se responden a túa cuestión. Non, sí, eu só ia comentar. É que me deis do vertedoiro o matadoiro tamén o río Callao. O de Montellos? Sí. O propio... Porque falache solamente de HB, bueno, de o que era... Sí, podemos falar de Vicecorsa, as emisións de Vicecorsa tamén, bueno, claro, podemos falar de cousas. Porque hai moitas máis en este concello. Mira, o matadoiro de Montellos, ou igual que a unha outra nave que hai tamén no Club de Piadela e demais, ten requerimentos ambientais que debería cumprir. No tocante ao matadoiro, penso que en materias de cheiros e de temas de salubridade, non sei se ten moitas inspeccións e tal, pero a mí, polo menos, chámame moitísima atención que esa industria este aí situada e que non teña ningún tipo de alternativa. Sorpréndeme moito. Moito porque está en Montellos, no núcleo dos Montellos.
Unha persona que vive ali a 50 metros do matadoiro ten que estar soportando 24 horas ao día ese cheiro. De verdade. Igual lle regalan salchichas. Como? Regalaránlle salchichas, porque eso é individuo. Non sei ata que punto está facendo a vista agora con iso, pero penso que hai precedentes de temas de cheiros a nivel español. De feito, hai unha legislación que está relativa a olores. Por que non se fai cumprir? Por que non se fai cumprir? No, por eso pregunto, se sabe algo. Sí que é certo que desde o punto de vista do que era a industria, o que é hoxe, porque eso cambiou de donos tamén, pasou un pouco con Betanzos HB, había unhas antigos donos, e depois foi comprado por unha empresa española, non sei se de Madrid, que creo que se chama Medina, que ten outras industrias cárnicas, e sí que se fixo investimento Fernández e agora fixo investimentos no que era o tema do saneamento, que o saneamento tamén tivera denuncias, mesmo chegaran restos incluso a ría, a zona de Miño, en zonas marisqueiras e todo eso nun pasado. O río Callo tivo verteduras históricas dese sitio. E iso creo que foi subsanado con algún investimento, todo o tema das verteduras. Espuma. O tema da sangre. O tema dos cheiros, sí, regularmente sigue habendo cheiros, sí que o sigue habendo. Non sei como está o tema, nós hai uns anos faláramos coa Consellería de Medio Ambiente e faláramos dese tema, e dixeron que, efectivamente, había un histórico de denuncias sobre esa industria e que houbera moitos controles e que houbera cousas que foran subsanadas. Ora, o dos cheiros sigue habendo cheiros, o do resto non o sei. Non sei. O resto, o río non lle afectaría nada, porque os residuos desto vai á rede de saneamento. Que iso é outro que tema ao contrario, que é o que fai a o tema da rede de saneamento, sabes? o tema da rede de saneamento en Betanzos. Pero ollo que a rede de saneamento e de pluviais de Betanzos, eu quería ver as interaccións que ten tamén cos ríos. Justamente. Eu quería ver os puntos de corte deses planos. Claro. Quería ter unha imaxe, porque igual a mí me levo unha sorpresa. Pasan cousas curiosas, porque ali onde eu vivo hai veciños, eu teño notado, ademais, de que moitas veces chega pola rede de pluviais, cheiros a cebola que necesariamente teñen que vir de empanadas Toñito. De onde van a vir? Entonces, a donde verten, ou por que van a dar ali eses cheiros á canalización de pluviais, ou cando vai un de paseo por ali, por esa zona, tamén ve os cheiros que hai na rede de saneamento, ven porque están mal sellados, ven polo que sella, pero que o mismo emisario que hai un pouco debaixo, precisamente de Montellos, ese emisario moitas veces está estropeado e non bombea como é debido, non? Pero a rede de saneamento de Betanzos en moitos lugares é unha rede moi antigua, e que, polo tanto, eso necesita unha revisión constante e un investimento constante que non se está dando. Solo se repara cando se estropea. Entón, cando a depuradora di hasta aquí. Entón, son os temas que normalmente, como é algo que non se ve, ou se ve puntualmente que vive ao lado dese lugar ou padece esa xente, sempre vai quedando nun segundo plano. Normalmente, onde se inviste é no que se visualiza, porque é máis rendible desde o punto de vista electoral. Pero que aí realmente onde debemos educar a xente, que saiba que as infraestructuras que non se ven son necesarias, e o que se precisa, non o millor que este ben pintado ou ben tal. Pero xa sabes o dito aquel antigo, non, de betanceiros que queredes, non? Bueno, pois eso casi o di todo. Creo que con outro tipo de cousas, pero sigue vixente, non? Sí, pero a ver, nós temos que resignar a iso. Xa, non resignamos, de feito non é así, pero aínda parece que prevalece ese tipo de cosas. Sí, pero vamos a intentar que iso sexa anecdótico, o sea, que non sexa o que explique o comportamento dos betanceiros. Ao final, unha persona que vive en Betanzos pode ser unha persona reivindicativa, pode ser unha persona consciente da riqueza que ten, orgullosa do seu, e que non sexa pasiva ante este tipo de chafallas. En Infesta, tío, horas vivindo que a vez son máis xente que está concienciada, Infesta non se contamina, ao final é unha das plataformas que pode ser un exemplo para moitas outras cousas en Betanzos.
Eu penso que isto é unha carreira de fondo, temos que, e volvo a insistir, que faledes disto a vosa familia, aos vosos compañeros de traballo, aos vosos coñecidos, e que empezar a despertar un pouquiño a conciencia de valorizar o patrimonio que temos. E valorizar a nosa propia vida, realmente. O sea, de vivir un entorno que esteamos orgullosos de vivir aí, e non coa cabeza agachada de ver os eucaliptos diante da casa, ou de soportar un determinado cheiro, ou determinadas partículas contaminantes no aire, iso para mí é importante. O de salir con cabeza un poquinho alta na nosa casa. Xavier, creo que... Nada, quería preguntar, hai lamprea en este río? Hai lamprea neste río, sí. Moita lamprea? Non hai moita lamprea, de feito as poblacións do Arco Ártabro está no catálogo galego de especies ameazadas. Aquí, ameazadas en este río? En todo o Arco Ártabro, desde Cabo Prior ata Sisargas. Lampreas soben moitas veces asociadas aos ríos. E hai salmón tamén en este río? Houbo salmón, nos dous, no Mendo e no Mandeo. Probablemente haxa algún individuo que intente remontar, pero que atopa obstáculos, máis no Mandeo que no Mendo. Así todos, os datos recentes non os teño os datos históricos de remonte de salmón, nos dous está citado salmón. Reo aínda se pode observar con certa facilidade no Mando. No Mendo tamén. E no Mendo tamén. Bueno, pero eso, o sea, se hai no Mandeo ten que haber no Mendo, o sea, realmente. Sí. Bueno, ímolo ir deixando aquí porque xa nos pasamos un pouco do tempo. Procuramos non facernos moi extensos porque senón a xente tampouco ve. Querías ti? Maravilloso. Ainda sigue habendo Galápagos en Chelo? Ainda sigue habendo Galápagos en Chelo. Mira, Galápagos, por desgraza, o máis habitual a topar na contorna de Betanzos é o Galápago de Florida, que é unha especie exótica e invasora. Vale? O Galápago europeo, o sapoconcho europeo, ten poboacións na cunca do Mandeo, pero deben ser poboacións moi pequenas. A última cita que sei eu de sapoconcho europeo, aparte foi un individuo que pueden ter unha man, foi en Souto Paderne, capturado en Souto Paderne. O cal pode indicar que haxe unha pequena poboación que estea no borde da marisma de Betanzos. Vale? Estas tartarugas que son acuáticas, aínda que son realmente acuáticas, teñen certa mobilidade por marxes de, sobre todo, zonas húmedas. Pode ser que aínda quede alguna. En Chelo, se ves alguna, por favor, dá aviso, vale? Antigamente había, o sea, hai anos sí que había en Chelo. Ahora se pode haber algún galápago, por desgraza, moi habitual que se xa Galápago de Florida, con especie introducida. En Mexillos de Río ainda queda, non? Mexillos de Río sí que queda unha pequena poboación no Mandeo, sí, queda unha pequena poboación. É un privilexio, porque estamos falando de especies que non todos lugares de Europa... E aquí tamén cangrexos de río, autóctonos de aquí. Autóctonos de aquí, o profesor Carlos Nores vaiche dicir que os cangrexos que nos pensábamos que eran autóctonos de aquí proceden de Italia, introducidos en época medieval. Vale. Que despois viñeron os americanos. E despois viñeron os americanos. Non sei que peor. Pero bueno. Bueno, vámoslo ir deixando. Foi un placer. Eu creo que, ademais, vou a un pouco, como o tema é moi interesante e seguro que nos quedan cousas, aprendimos unhas cuantas, polo menos eu, que descoñecía, pois vámoslo vamos a facer unha encarga de que un día veña con máis tempo e nos dé aquí unha pequena charla sobre todo isto, pero xa máis... Con fotos e con gráficos. Sí, o que queiras. Temos aquí pantalla, temos proxector, temos de todo, e eu creo que pagará a pena porque é un tema de moitísimo interés. Eso, darvos as grazas aos que estivechedes aquí, aos que nos están vendo e nos verán despois nas redes, e xa aproveitando agora, meto un minuto de publicidade. Mañá pola tarde, a partir das 4, temos un obradoiro que, aínda quen queira vir pode, de mazapán tradicional aquí, para quen queira aprender. O custe, para socios era de 3 euros e creo que para non socios de 5 euros, e se poderán levar o seu mazapán feito aquí, que temos unha cociña aquí detrás, para a casa. E depois o martes temos a estrea en Betanzos dunha curta maravillosa que se chama Adeus Berta, ás 7:30 da tarde, onde estarán tamén presentes tanto o director como a produtora da película.
Dito isto, moitísimas grazas tamén a Damián, por suposto, é unha honra telo de veciño e ver que hai persoas que saben tanto de isto que a moitos se nos escapa, non? Todo ese coñecemento. Eu saio polo menos daqui con moita máis moral da que viña, con respecto ao que era o patrimonio natural de Betanzos e da contorna, e agardo que tanto vós como os que nos deixan polas redes, pois que tamén collamos moral e iso nos dé tamén forza para pelexar por preservar pois, toda esta riqueza, non? Que ainda se pode recuperar e salvar, non? Por outro lado. Bueno, moitas grazas. Gracias.